máis que existir medios de participación social en internet para cativos, aínda os temos que construir. Se facemos unha pescuda en Google sobre isto que me acabas de preguntar, atopámonos con que se nos di inmediatamente xa no primeiro resultado que para os nosos rapaces todo o que está fora da súa contorna máis inmediata, que é a escola e a familia, é un mundo incomprensible, absurdo incluso, e inalcanzable ou inamovible. Se reflexionamos un pouco, incluso os mesmos adultos estánse a comportar como baixo esta mesma premisa. Por lo tanto, o temos todo por construir e por facer. É, ademais, urxente. Ademais, hai unha cuestión importante a valorar, e é que para elaborar un mimbre básico de participación social non se fai de hoxe para mañá. Tense que experienciar. Son conceptos moi abstractos que se non experienciamos de algún xeito concreto, que se non visualizamos, se non vivimos, sigue sendo absurdo, sigue sendo incomprensible. Por lo tanto, todo este traballo ainda está por construir.